Vamos a dar comezo ao desenvolvemento desta nova conferencia do Luz de Ateneo e ao mesmo tempo tamén conmemorar o Día Internacional da Muller con esta conferencia que ten por título eso, Pornografía e Igualdade. Temos connosco a Amada Traba e a Xosé Cabido Pérez que van nos ofrecer unha serie de ideas sobre o tema. A través das súas exposicións mostraránnos o impacto da pornografía na sexualidade de hoxe, a necesidade de repensar e reforzar os conceptos de igualdade entre homes e mulleres que pouco a pouco tratamos de consolidar e, sobre todo, centrarán o tema na sexualidade que hoxe desexamos. Como ben sabedes, o tema da educación sexual é un tema de debate moi actual, que moitos creemos que é necesario revisar dende a educación e na familia e tratar con moito cuidado para que sexa un dereito centrado no coñecemento emocional e corporal compartido. As persoas que nos acompañan son voces que apostan por unha mirada transformadora. Son especialistas no tema por formación, por impartir docencia e por investigar como docentes en ciencias sociales e coeducación con mirada crítica e feminista. Consideran que a sexualidade non debe ser un tema que se manteña en silencio, nin que sexa un tema tabú que alimente medos. Pero eles si ven con claridade que require cambios na educación, pero cambios a facer con cuidado, baseados nunha revisión crítica da situación actual por parte de todos, da sociedade en xeral, pero especialmente por parte das familias e do profesorado, ao xeito de sensibilizar, actualizar e adaptarnos a unha nova realidade persoal e social. Polo tanto, vannos ofrecer interesantes ideas e propostas sobre cuestións que hoxe preocupan. De seguido comento brevemente algúns datos das súas trayectorias profesionais. Amada Traba é licenciada en Ciencias Políticas e Socioloxía. É docente de Socioloxía na Universidade de Vigo e en todas as edicións de posgrado de xénero tamén na Universidade de Vigo, desde Vigo. Desde fai 30 anos participa en numerosas actividades de divulgación, formación, investigación e asesoramento no campo de socioloxía do xénero. Parte da súa trayectoria desenvólvese no deseño e avaliación de políticas de igualdade. É autora de numerosos artigos e publicacións, citarei algúns. Un deles, Amarte, pensar o amor no século XXI, tamén con Chis Oliveira, que foi editado no 2019 por Libros Catarata. Cima, no 2020, a representatividade e a representación das mulleres no audiovisual galego, Ficción 2020. Foi editado polo Consello de Cultura Galega de Santiago. Logo, a representación femenina no arquivo Pacheco, que é unha destacada colección fotográfica na Casa das Artes de Vigo. E o libro, recentemente publicado, As trampas da pornografía, a sexualidade que desexamos, xunto a Chis Oliveira e Priscila Retamozo, que estará no hall da sala por deferencia da librería Pedreira para adquirir a salida quen o desexe. Xosé Cabido é profesor de filosofía de ensino secundario. É experto en novas masculinidades, digamos que cuestionan o modelo tradicional. Ten unha amplia experiencia en impartir obradoiros de igualdade dirixidos a rapaces, especialmente entre os 14 e os 16 anos. E como tema de actualidade, sinalo que no último número da revista galega de Actualidade Política, Económica e Social, Tempos Novos e Tempos Digital, inclúese un amplio dossier con varios artigos sobre este tema. E concretamente varios dos artigos son de Amada, de Chis Oliveira e de Xosé Cabido.
Por consiguiente, ambas persoas son moi idóneas para falar e debater sobre o feminismo, machismo e sexualidade dende a perspectiva de igualdade. Por último, quero facer unha mención especial para Chis Oliveira, que hoxe tiña que estar tamén nesta mesa, pero por cuestións urxentes que lle xurdiron non o pude facer. Chis é tamén unha voz moi experta e moi recoñecida neste tempo de moito prestixio neste tema, e desexámoslle que todo se amañe. Teño que engadir tamén que Amada Traba é ateneísta do equipo directivo de Vigo. Entonces, pois, vos deixo con eles para que fagan a súa exposición e logo ao final temos un pouco de tempo para facer algunha cuestión que vos suscite a charla. Sin máis. Aquí Pepe díxome que comezara eu, así que eu son disciplinada e comezo. Bueno, primeiro de todo agradecervos esta presencia tan abondosa que parece ser que é habitual, non? Que os ateneístas e as ateneístas de Compostela sodes moi fiéis ás convocatorias que se vos fan. Non sei se esa fidelidade se pode estender así directamente ao interese sobre este tema. Non sei hasta que punto o tema da pornografía vos poda resultar especialmente motivador. Eu, en principio, penso que é un tema suficientemente relevante pola súa conexión, precisamente como di o título, pola súa conexión coa igualdade, coa posibilidade de ser quen de acadar efectivamente esa igualdade real que non só se procura no ámbito público, hasta aí íbamos ben encamiñadas, con cada vez maiores cotas de igualdade nos distintos ámbitos, laboral, político, científico, literario, etcétera, con todas as fendas e con todas as problemas que aínda persisten, pero bueno, vamos dando pasos. Pero nós precisamente partimos da teses, digo Pepe, digo eu, digo as colegas coas que habitualmente traballo, consideramos que a esfera do íntimo está totalmente conectada coa estructura social, polo tanto, co sistema sexo-xénero, polo tanto, coa xerarquía que establece ese sistema binario e, por tanto, se non modificamos cousas que teñen que ver co íntimo, non imos ser quen de cambiar o resto ou cambiálo realmente profundamente, non? De pronto se me veu a cabeza, mentre decía isto, que terá que ver as 50 sombras de Grey, non? Con isto que estou dicindo, con isto. Pois ten todo que ver. Na análise que fai unha socióloga moi interesante, que se chama Eva Illouz, di que este tipo de literatura, que non é só esta podría ser a máis acaída para analizar, porque tivo un inmenso impacto en ventas no seu momento, e incluso se fixo unha película, me parece que unha primeira parte e unha segunda, ou unha sola, non, unha película sola, en donde o que se propón, precisamente, o que vemos aí é unha maniobra de, digamos, apropiación, transformación ou confusión do que era unha reivindicación das mulleres dos anos que provén dos anos 60, 70, desa igualdade, de igualármonos aos homes no prazer. Isto se reconduce pola vía da economía neoliberal e se mercantiliza todo o que ten que ver co sexo. No caso das 50 sombras de Grey, para esta socióloga, do que se trata é de dirimir no campo do íntimo, ou tratar de solucionar no campo do íntimo, pero individualmente, o conflicto que se produce no plano social. É dicir, o avance das mulleres na igualdade en todos os campos, digamos, do público, produce unha reacción e un desconcerto que trata de reconducirse pola vía de colocárnonos no lugar que nos corresponde, no sometemento na esfera do íntimo, en un sometemento consentido por nós, aceptado, supostamente baixo a libre elección. Isto que estou ahora tratando de explicar ten todo que ver con todo este discurso que nos comentamos no libro, cando nos puxemos a escribir sobre esta temática da pornografía e o reto que supón educativo, porque o fixemos desde esa perspectiva. O que se trataba era de ver non a pornografía como un elemento do
do ecosistema, un elemento illado, senón como un elemento dun ecosistema moitísimo máis amplio que abarca e que se conecta de forma moi clara con outros elementos, algúns que sempre estiveron aí, pero que se profundizan ou que se perfeccionan nas últimas décadas, como pode ser a hipersexualización da sociedade, incluso a hipersexualización das nenas, das criaturas máis novas, como pode ser a pornificación da cultura, como as mensaxes ou os contidos que antes estaban, digamos, recluídos nesa esfera da pornografía, que logo impregnaron completamente outros escenarios, como pode ser a publicidade, os videoxogos, a cultura musical, etcétera, etcétera, e hoxe en día están completamente normalizados. Pero tamén un aspecto moi interesante de ver ahora, como pode ser a machosfera. A machosfera, e logo seguiremos falando desto, tamén en sí é outro ecosistema moi particular, que é moi amplio precisamente, e o é sobre todo pola posibilidade de que toda esa cultura da machosfera este totalmente conectada, aínda que con desde diferentes fontes ou diferentes canales. Hai youtubers, hai streamers, todas as palabras destas anglosaxonas que producen aí un tipo de contidos a través de, por exemplo, os maestros da seducción, ou, por exemplo, os criptobros, os gimbros, ou a esfera máis dura neste campo, que poden ser os incel, pero que no seu conxunto, e tal e como se conectan con foros moi populares, como pode ser Foro Coches, ou elementos así das plataformas e da cultura actualmente a través de internet, están creando están creando toda unha cantidade de mensaxes e producindo unha ideoloxía moi contraria ao feminismo, porque ese é o seu núcleo, non? Nesa especie de añoranza do pasado, da superioridade masculina, e en donde se recolle todo isto e que se conecta perfectamente tamén coa pornografía. Así que nós o que fixemos foi un pouco ver como hai todo unha trama, unha especie de complexo de elementos que teñen como conexión esa forma de entender o mundo xerarquizada, en donde as mulleres teñen que ocupar un papel subordinado respecto do home. Non sei se sodes asiduos á cultura audiovisual máis reciente, series como Pubertad ou como Adolescencia, non sei se a víchedes, películas como Creatura, unha que recientemente vin tamén que se chama O mellor home, Betterman, pois que están agora dando conta da importancia que ten este elemento da machosfera como reacción bastante potente aos avances do feminismo e da igualdade, como están creando todo un sustrato ideolóxico que rearma a esa superioridade hexemónica masculina, creando bulos, creando unha realidade paralela. Eles se autodenominan os que tomaron a píldora vermella, sabes, isto de Matrix? O sea, os que saben ver. Non están dispostos a deixarse convencer polo wokismo, que se di agora, pola progresía, que todo é falso aí. Pois aí circulan todo tipo de mensaxes que tratan de desmontar ou tratan de montar, tratan de presentar os homes como víctimas, tratan de desmontar todos os avances do feminismo como se foran en contra dos homes, e nada máis lonxe. O feminismo que pretende precisamente é a igualdade, e na nosa proposta da sexualidade que desexamos propón precisamente unha sexualidade satisfactoria para todas as persoas, porque creemos realmente, estamos plenamente convencidas de que a sexualidade tal como está formulada non é satisfactoria para ninguén ou para casi ninguén, ao menos no aspecto estrictamente emocional e sexual, pracenteiro, erótico. Pode dar conta, sí, da necesidade de poder, de satisfacer a necesidade de sentirse importante ou de sentirse poderoso, pero non
esa necesidade máis íntima de conexión emocional. E xa por último, nesta introducción, gustaríame comentar que hoxe o reto respecto á pornografía é moitísimo máis importante que hai un par de décadas. Porque hai un par de décadas, as persoas que estáis aquí, todas xa somos dunha idade, para acceder a contido pornográfico que hoxe, coa perspectiva da pornografía que hoxe é de accesibilidade universal, gratuita, sin límite, etcétera, etcétera, non ten nada que ver. Ou ten moi pouco que ver. Nada, nada, non, porque efectivamente toda esa pornografía que xa criticaban as feministas nos anos 80 tiña en esencia esa mensaxe de unha sexualidade configurada desde a mirada masculina, en donde que envía pornografía se tiña que identificar efectivamente coa xente, que eran os homes, e as mulleres estaban aí como suxeitos non desexantes e, polo tanto, como obxetos de prazer desa sexualidade masculina, tal como está montada, que non hai aquí nada biolóxico nin nada natural. Entón, en ese sentido, claro que seguen a mesma liña, pero a profundidade de carga de agora é tremenda, porque esa pornografía de antes había que comprala, logo había unha barreira económica. Ou ibas ao videoclub e se eras menor non che daban a cinta, ou sí, bueno, depende. Claro, logo, incluso para persoas adultas, máis mulleres, a vergoña, o pudor que podía dar, porque as mulleres, o da sexualidade, hai que negalo, o sea, isto non nos interesa. Había tamén unha barreira, pois eso, que polos propios mecanismos, polas propias canles nas que se difundía a pornografía, que eran Cinemas X, en Vigo eran os cines, actualmente os cines Norte, que teñan unha sala X, en outras cidades habería máis, claro, lógico. E, bueno, por revistas, isto era todo, non? E que xa empezaba a permear isto da, non, esa imaxe pornificada das mulleres, empezaba a permear a través de revistas de amplia difusión, como podía ser o Interview, en donde sempre aparecía unha hicha en pelotas. Digo hicha porque é moi vigués. Sempre aparecía unha famosa en bolas, pero nunca apareceu un famoso en bolas, non? O sea, sobre todo apertura, todo democracia, todo, non? Todo guai, pero non, as que aparecían ali en bolas eran as mulleres. Bueno, como decía, a pornografía actual nos reta dunha forma moitísimo máis, con emerxencia, diría, non? Dunha forma moito máis poderosa, porque actualmente calquera criatura pequena que xa sabe manexar, sempre decimos estos adultos, mira, parece que naceu xa con un teléfono na man, non? Que rápido aprenden, que rápido saben facer scroll ou a facer así as criaturas moi pequeniñas e lle das un aparello. Bueno, pois hoxe calquera criatura que, incluso acompañada de persoas adultas ou de outras persoas que non son da súa idade, pode acceder perfectamente á pornografía sin querer, sin querer. Decíame unha profe un día, xa hai bastante tempo, ademais, que estando traballando, tiña dislexia, unha alumna, estaban traballando algo e puxo a palabra, na búsqueda, utilizou a palabra oral. E que lle saliu? Sexo oral. Pois estaba ela ali. Pois asiática, pois te sale pornografía. Pois rubia, te sale pornografía. Pois o que sei, te sale pornografía. Porque o algoritmo funciona de maneira que está eso en primeira línea de salida e ademais te convoca, igual que se estás xogando a videoxogos compartidos, pois te vai salir pornografía. Todas estas cousas que están pasando agora, e isto é algo que Boubeta, un docente de aquí de Compostela, ou Couso, unha alumna súa, teñen claramente identificado, porque además se relaciona con como facernos adictos a determinadas cousas, non? O xogo, xa dende moi pequenos, xa dan premios para que... Isto, bueno, todos sabemos, collemos e facemos scroll todo o día, bueno, en fin. Estos aparelliños teñen moita capacidade para engancharnos. E se nos enganchan os adultos que ni siquiera fomos socializados nesto, como non van a enganchar a criaturas noviñas, non? E ademais con algo tan atraente como pode ser o sexo, non? Que cando eres adolescente, moi noviño, tes toda a curiosidade e ningún coñecemento e, polo tanto, estás disposto a buscar fontes e a arriscar aí o que sea. E máis se te din que para maiores de 18, por favor, se ademais te din eso, ou te din, es aquí, o teu papá non quere que pinches. Vas inmediatamente, correndo. Entón, saben perfectamente as mensaxes que teñen que dar,
saben perfectamente como engancharte e están preparados para engancharte. Entón, cando se accede de forma temperá a este tipo de contidos, e máis sendo contidos tan violentos, non sei se acabei por explicar que esa pornografía, esta soft de antes non ten nada que ver coa de agora, porque hai moitísimos vídeos que están nos primeiros lugares, os máis vistos, que directamente ni siquiera son vídeos de contido especificamente sexual, ou mellor non hai ni siquiera coito ou penetración, con eso non quero dicir que eso sea o máximo nin o sumo, sino que simplemente a mellor aparecen mulleres torturadas. Entre os máis vistos, o sea que tampouco é que, claro, porque, como todas as cousas que implican descarga de dopamina, pois sempre se busca un contido cada vez máis extremo, que nos levante máis. Entón, acaba, como un contido esencialmente violento, pues acaban aparecendo estes. A pornografía máis vista é a pornografía, por lo visto, según dice a propia Pornhub, un portal de distribución de vídeos sexuais, a pornografía que máis se ve é o hentai, que é cómic, son dibuxos. Entón, aí podes dicir, non hai personas e podes distanciarte máis, pero certo que as mensaxes básicas desta pornografía, por exemplo, enraizan directamente con elementos que xa estaban na cultura sexual patriarcal desde sempre, como é que as mulleres decimos que non cando queremos decir sí, porque as mulleres non sabemos o que queremos ou porque as mulleres hai que presionarnos. Isto forma parte da mentalidade sobre a sexualidade que temos moito antes incluso destas décadas que levamos de pornografía. E o impacto que produce ver este tipo de contidos sexuais, por chamar de alguma maneira, en criaturas novas, como pode ser as etapas adolescentes, nas que se está formando aínda o córtex prefrontal, que vai permitir que ti asimiles ou seas capaz de ter unha resposta conductual asentada, e estás precisamente interiorizando o que significa empatía na túa forma de conducirte polo mundo, pois que isto se rompe. Non sei se coñecedes as declaracións da última agresión sexual en manada ou en grupo que se produciu hai un mes aproximadamente en España, en donde o rapaz que o gravou dixo que quería ter un recordo da súa primeira experiencia sexual. Que duro, unha violación en grupo. Claro, a ver, non estamos falando de calquera cousa, non? Logo, xa nos anos 90, sin necesidade deste momento de explosivo, unha socióloga como Gail Dines tamén decía que, vamos a ver, si a moda conforma o noso gusto no vestir, se a industria da comida, da alimentación, conforma o noso gusto polas cousas que comemos e nos alimentamos, como a pornografía non vai condicionar os nosos gustos na sexualidade? Porque o que somos sexualmente é verdad que sobre unha base biolóxica e unha forma de ser, digamos, eses aspectos psicolóxicos, todo o demais é cultura. Eso, no teu último artículo, os pos brillantemente, non? Somos cultura. Os seres humanos temos pulsións, claro que temos pulsións, pero esas pulsións se manifestan ou non se manifestan, se reprimen ou non se reprimen en función da estrutura social e das súas lóxicas de poder, obviamente. Entón, por exemplo, os homes se deu permiso para desexar. Por eso existe a creencia de que o impulso sexual masculino é irrefrenable e é natural e biolóxico, mentres que as mulleres non o temos. Cando, en realidad, esas conductas que se pode dicir que temos, é dicir, a sexualidade máis receptiva nas mulleres e máis impulsiva nos homes, son, en realidad, produto da cultura, non produto da bioloxía, porque, en realidad, as mulleres potencialmente somos seres con moita máis capacidade para o prazer e para o sexo que os homes. Todo o demais é cultura e represión. Represión do desexo femenino e colocación das mulleres ao servicio desa sexualidade masculina. Así que sí, ten consecuencias, ten graves consecuencias. As ten. E no último xa, no debir da nosa reflexión, que está plasmada no libro, tamén creo que é unha invitación a pensar a nosa sexualidade, incluso como persoas xa moi adultas que somos, sobre como vivimos a nosa sexualidade, como a vivimos no pasado, como a vivimos no presente e como se foi configurando. Ao fin e ao cabo, a nosa proposta é fundamentalmente educativa, ten
ten un propósito, non? Non escribimos sobre isto simplemente para analizar ou para deixar ditas certas cousas que hoxe en día son, bueno, están bastante, contan con bastante evidencia científica e, ademais, bueno, para calquera persoa que lle interese, pois son facilmente accesibles. Nós o que facemos é dar unha mirada analítica e relacional nun conxunto de cousas, empezando incluso pola mirada científica sobre a sexualidade femenina e masculina tamén, é dicir, vamos colocando todo o escenario alrededor desta cuestión da pornografía. A pornografía funciona, no título do libro, que o ten aquí Pepe, funciona casi como un enganche, vale? É dicir, como a pornografía falar desto está un pouco de moda, de feito, a editorial que publicou o libro nos pediu que escribíramos sobre isto, porque sabe que, bueno, un libro que é vendible. Pero en realidad nos utilizamos como excusa para falar de un montón de cousas e, sobre todo, para denunciar que, como sociedade, estamos tendo unha atitude moi irresponsable cando non se fai educación afectivo-sexual en todo o sistema educativo. E non se forma, de paso, as familias, que, lóxicamente, teñen que ir acompasadas e que, ademais, tamén, según as enquisas que podemos contrastar, que podemos consultar, as propias persoas adultas recoñecemos que temos moitísima desinformación sobre este tema. Vamos por aí dando tumbos, equivocándonos, máis que acertando, e carecemos de formación, e moito máis cando nos enfrentamos a cousas, cando nos enfrentamos a dilemas ou cando nos enfrentamos a situacións, pois ao mellor nos sentimos incapacitados para dar unha resposta, incluso no cara a cara, na interacción familiar ou personal. E, bueno, moito máis cando no sistema educativo, non sei sabedes, non hai ningunha materia que aborde isto directamente. Tampouco, por exemplo, na carreira de psicoloxía. Un elemento tan importante como a sexualidade humana está fora dos currículos. Te podes formar despois nun máster ou algo así, pero está moi marxe. O sea, cando en realidad, e a OMS o dice, a Organización Mundial da Saúde dice que a sexualidade é un elemento fundamental da identidade humana, e formarse na sexualidade tamén é un dereito. E entón, bueno, pues nos un pouco pretendíamos dar resposta a algo e unha mirada amplia a esta cuestión. Pareceche ben, Pepe? Eu seguiría escoitando toda a tarde, non sei como falareu. Bueno, é un placer escoitar sempre a Amada. Boas tardes. Voume a seguir presentando un pouquiño, pero non porque necesite presentarme, sino para que sepades o que eu fago. Vale. Eu sou un profesor de filosofía, desde a teoría fala ela, que é experta, e xa vedes que ben fala, sempre é un gusto estar con ela, e escribe moi ben, logo vos falarei un pouquiño do seu libro. Eu, se teño un valor para estar nesta mesa ao lado da Amada, é o valor da praxe. Ela ten o valor da teoría, e eu teño máis o valor da praxe. Eu traballo con meniños e con meniñas, pero especialmente con meniños. Hai como 15 anos, canso de traballar o feminismo na clase e que non me saíra ben, canso de que non me saíra ben, non de traballar o feminismo. Fomos conscientes, unha compañeira de matemáticas máis eu, de que tíamos que facer algo novo, porque cada vez que traballábamos este tema, o que conseguíamos é o efecto contrario. Anoxos, nenos enfadados ante as mulleres apoderadas, ou que tiñan algo de discurso xa nesas idades. Entón, pensábamos que, e así o víamos, que os meniños estaban indo por uns derroteros antifeministas, antiigualitarios, que nos preocupaban. E non sabíamos que facer. Entón, se nos ocurriu separar por sexos. Eu sei que isto é polémico, logo si queredes falamos, non son do Opus, é unha cuestión puntual. Segrégase por sexos puntualmente. O traballo en igualdade en calquer materia debe ser en espazos mixtos, isto que quede claro, non? Pero puntualmente si é necesario separar por sexos. Eu volvo a, non sei se a palabra igual é demostrar, por lo menos argumentar. Vamos a usar unha palabra máis débil. Argumentar porque é necesario separar por sexos.
un pode empezar desde un punto de vista teórico pois, que os humanos temos unha socialización diferenciada. Non se media as mensaxes que eu recibo como home, non son as mesmas que recibe unha muller sobre o sexo, sobre o amor, sobre a violencia, sobre distintos, podemos seguir dicindo, que nós somos, non? Que nos construye como ser personas. E isto notase na escola. Isto notase na escola, notase na sexualidade, notase nas actitudes, notase no fracaso escolar e podía seguir. E entón tamén se notaba, obviamente, no discurso. Entón, a idea, e xa aquí remato un pouco da xustificación, era unha xustificación práctica, pragmática. Vamos a ver que pasa ao falarlle de forma distinta, en espazos distintos, porque así as mulleres poden ter unha voz que non teñen cando están eles, porque curiosamente falaban máis dos espazos sobre o feminismo eles que elas, moitas veces, porque estamos habituados, eu primeiro, a falar antes calquera. Eu tiven que facer un esforzo para escoitar a moitas parellas ou mulleres da miña vida, irmás, compañeras de traballo. Tiven que facer un esforzo de calar, de escoitar, non? Ese esforzo, obviamente, venme das lecturas feministas. Ben, ao separar por sexos, eu podedes imaginarvos que naquele momento eu non sabía que iba a facer. Non sabía que iba a facer. Eu, de feito, dixen a miña compañera, pero onde vou eu? Estou no ano 2010, eu sei de feminismo, pero non sei de homes. Eu home. Claro, porque nunca pensara sobre min. Eu simplemente vivía como home tal como vivimos os homes. Porque temos tantas mensaxes e xa temos moi claros os códigos. E son códigos moi estruturados, non? Quedei impresionado da necesidade que temos os homes de falar. Eu primeiro. Aquilo cambioume como profesor tamén, Deixei de expulsar os meniños, deixei de usar a miña violencia masculina contra outros homes, que usaba mediante o parto a expulsión, por exemplo. E estes rapaciños gústalles. E si é certo que era necesario por 3 motivos o Obradoiro. Estou resumindo todo, porque podía estar aquí en modo Fidel Castro 6 horas falando do que facemos. E deixei, é moi importante para os nenos malotes, o modelo malote que hai no instituto, hai que ensinarlle a orixe do seu comportamento e as consecuencias tóxicas dese comportamento. Preguntas tan simples como, cando hoxe a mañá en Tui, vos vou ler unha cousiña, porque vexades que o digo é certo, cousiña deles, dos meniños. Cousas tan simples como, por exemplo, que o malote, esta mañá preguntáballe, quen non está en primeiro bachillerato agora? Quen non chegou a cuarto de ESO? Entón, eles identifican a inteligencia co femenino, non sei se o sabedes, pero isto é un éxito do feminismo, non? Pero non só polo feminismo. Identifícana porque os que fracasan son homes. O fracaso escolar é maioritariamente masculino. Entonces, simplemente hai que advertirlle a un neno que, claro, cando eles recoñecen enseguida, cando alguén se porta mal como un profesor, cando eu fago Obradoiro fago moi teatral, onde deixo que me insulten, digo, insúltame. Que lle di teu compañeiro a un neno cando se pasa con un profesor ao salir? Como te pasaches, como colega? Reforza unha conduta, segundo parto o día seguinte, tercer parto o día seguinte, e acaba expulsado. E os meniños, din, hai que advertirlles. Entón, ese é un primeiro obxectivo do Obradoiro, é dirixido aos malotes. Hai un segundo obxectivo, que son, para min, ainda que vou para atrás son en orden de importancia maiores. Hai un grupo de nenos que non poden ser, poñeme algo filosófico, que son máis emocionais, que son máis delicados, que a mellor non lles gusta o fútbol, que lles gustan outras cousas, pero non poden ser, non poden mostrar eso. Cando a un neno lle preguntas no Obradoiro, cantas veces te chamaron gordo? Isto fago igual, ou gafotas, ou pequeno. Eles recoñecen, pero se lle preguntas a seguinte pregunta, doeuche? Dinche non. Por que? Dinche que non. Por que din que non? Porque non poden recoñecer a dor diante dos outros homes. Esta é a segunda pata do Obradoiro. Apoderar a eses nenos que son distintos, o que les chaman os frikis ou raritos, os que se saen da norma. E a terceira pata importante é ser a voz tamén destes homes e dos homes gays, dos homes que non cumplen a heteronormatividade, non? Que tamén se fala no Obradoiro. Ben,
Conto-vos, antes de dar un pequeno discurso, a mí córtame tamén, porque eu tamén teño moito rollo. Só vos vou ler unhas cousiñas, para irlo centrando tamén no tema que nos ocupa. Pero eu tiña que falar desto para que entendades o que nós facemos, non? Do que se fai coas mulleres, teria que falar a miña compañeira. Non eu podo vos contar, se queredes, porque o sei. Pero eso. Esta mañá, sur de Galicia. Nada máis, non vou dicir nada máis. Entre as preguntas que lle fago, por exemplo, sei cantas veces o teu pai te lle di quérete, te quero, te abraza. Cantas veces o teu pai te insulta, con que insultos. Eu fago estas preguntas como xefe de estudios. Porque a maior parte do fracaso masculino ten que ver ca figura masculina. A maioría. A maioría dos... Isto digo como experiencia vital. Pero, bueno, como estamos falando de sexo, e iso nos ocupa eso, non podo falar de todo no tempo que nos queda. Que se espera dun home no sexo? Tedes que prepararvos. Sinto eu, escriben eles, que dure moito, non vai ser moi original, que a teña grande, que tome iniciativa, que dure, que la tenga grande, que dure mucho, que tenga grande, que sea el activo, que sea activo, dominante, que sea físicamente perfecto, menudo agobio, que sea dominante, que la tenga grande, que esté fuerte, que dure mucho, que dé caña, que aguante cuanto se le mide, que la tenga grande, que dure mucho, que dé fuerte y rápido. Algún non contestou, porque la verdad tiña moi pouco tempo, dame moi pouco tempo. Que dure moito, que a teña grande, que sexa forte. Que dure moito, que a teña grande. Podía seguir así, bueno, algún non contesta, e así. Mais ou menos estou repetindo o mismo, vale? Estou me ansia de un original, pero non. Bueno, esta é a sexualidade que teñen na cabeza. E non son culpables. Eu no verdadeiro non os fago sentir culpables. Obviamente, fago sentir responsables, pero non culpables. Porque eles sí é certo que os sinten culpables. E entón, a onde quero chegar eu con todo isto? Aquí o problema non é a pornografía. O problema é a falta de educación sexual. A pornografía é un efecto dun sistema, é certo que é patriarcal, xerárquico, donde se nos ensina que o sexo é poder. Pero se tú aprendes a ver pornografía, digo así de duro, cuns ollos críticos, cunha educación sexual crítica, o efecto sería moito menor. Eu non creo que podamos prohibir a pornografía. Xa sei que isto mellor non é moi vendible o que estou dicindo. Non lles prohíba a pornografía. Non lle digo ao neno que ten que deixar de ver pornografía. E isto queda duro. Por qué? Porque los pierdo. O que lle digo é que a pornografía que ven non é sexo. O que lle explico e analizo a película e lle pregunto quen é o protagonista da película. E como aí só hai poder e violencia. E non hai placer. Como non hai bicos, non hai palabras, non hai cariño, non hai preguntas, non hai que che apetece. Non hai risas, non hai mans. Isto que temos que facer. Eu non creo que lle podamos, xa sei que nesta parte son pesimista, non creo que podamos eliminar a visión pornográfica. Creo que me parece imposible. Eu, polo menos, non sei, se alguén me dá unhas pautas, eu encantado, como diga, porque non me gusta que vexan pornografía. Non me gustan que vexan isto. A pornografía existiu sempre. Existiu en Grecia, existiu en Roma, existe na iglesia románica de Cervatos, mirade, no norte de Palencia, sur de Cantabria. É unha iglesia preciosa, chea de pornografía, do medievo. É dicir, en ese sentido non é o que me preocupa. O que sí me preocupa e o que constato é isto, que hai unha falta constante de educación sexual. Entón, por que os nenos abrazan un pouco a pornografía? Obviamente porque é algo inevitable. A pulsión do desexo é inevitable. Hai un tabú do sexo, claro que hai un tabú do sexo. Non falamos do sexo. Eu, como docente, empecé a falar do sexo e da miña sexualidade hai 10 ou 15 anos. E a pregunta é, teño que falar da miña sexualidade? Se é para educar sin ser experto sexólogo. A miña resposta é sí. Teño que falar dunha sexualidade feminista. Teño que falar dunha sexualidade coeducadora. Teño que falar das miñas experiencias negativas sexuales. Ou das miñas experiencias machistas. Se non, non son creíble.
Se eu non recoñezo o mal que fixen, e eu son boniño, pero si é certo que tamén me equivoquei. Si é certo que teño na cabeza educación que non é a que eu escollín e que tiven que sacala e que tiven que borrala. Pero que ferramenta lle damos aos nenos? Fixadevos, xa remato, xa dademe un poquinho máis. A ver, que lles está pasando aos nenos? Os nenos, o discurso que hai hoxe antifeminista, perdone que cambie un pouquinho, por que hai ese discurso antifeminista en gran medida? Obviamente non é culpa do feminismo nin das feministas, só faltaría. Pero sí é certo que nos falta generar un espacio, que é isto que intento facer eu, de camiño aos homes para saber onde teñen que situarse, os meniños. Tú a un meniño que nace nesta sociedade, díselle que os valores da masculinidade son os mellores. Ves calquer película de Disney, fortaleza, valentía, movimento, agresividade e tal. E o que lle dicimos os homes é que así non poden ser. Bien, así non poden ser. Non poden ser agresivo tal. E que teño que ser? Iso que falta. Sabemos o que non deben ser, pero non lle ensinamos o que teñen que ser. E é o que se intenta facer nestes obradoiros. Entón, o rapaz adopta o que chamaríamos en filosofía unha postura nihilista. Nada tiene valor. Nada de lo que hago tiene valor. Entón, en que se refugia? Se refugia no contradiscurso? Claro, na machosfera. Por qué? Porque lle volve dar sentido a súa vida. Porque lle volve dar sentido ao que fai. Ten un lugar. E entón, nese grupo, pois, é onde eles se retroalimentan. Se a isto lle sumamos que vivimos nunha sociedade onde non hai comunidade, onde as familias son cada vez máis pequenas, onde as mães e pais traballan 12 horas, teño nenos que están todo o día solos. Todo o día solos. Ainda me dixo outro día un pai, é que o meu fillo só consume violencia. No móvil. Un pai. Non era pai biolóxico, pero un pai de unha persona. Entón, se todo isto lle sumamos esta situación, os nenos non teñen espazo. Por iso a mí me gusta moito aconsellarvos o libro de Bell Hooks, A vontade de cambiar. Por qué? Porque son, o que nos di Bell Hooks é que hai que ensinarlle aos homes a amar. Os meniños non teñen a ferramenta para amar e ser amados. Non se lles ensina, nin se lles ensina, e xa non digo no tema sexual. Moitos docentes, cando eu falo deste tema, di que eu deso non falo. E digo, e por qué? Tú non lle ensinas outras cousas e non eres un experto en seguridade vial, e non lle dis que non cruce o semáforo en vermello. Non fai falta ser experto en todo para falarlle de cousas que son básicas. Entón, os nenos estámonos perdendo por aí, porque non teñen o espazo onde eles sentirse ben. Por iso hai que dirixirse a eses nenos que vos decía no obradoiro, que son distintos. Porque eses nenos sí son salvables. Hai homes en momentos imposibles. Probablemente o expresidente da Federación Española de Fútbol é un home en momento imposible. No, e o discurso de Rubiales é un discurso que eu tiño cos meus nenos desde hai 20 anos. Non me sorprendeu nada o discurso de Rubiales. Un feminismo bueno, un feminismo malo, que hacen con os hombres, que non nos quieren. E este discurso teñen os meus alumnos. Entón, cal é a reacción? Cal é o único lugar que lles queda? E xa rematou. O único lugar que lles queda aos meniños, moitas veces aos 14, 15, 16 anos, é ter unhas relacións afectivas ou afectivos sexuais placenteiras. E non as están tendo. Non as están tendo. E logo están facendo dano. Eu fago unha enquisa todos os anos en segundo batch e descubro violacións. E eu non son amigo con 17, 18 anos. Outro día fixen nun instituto daqui da Costa da Morte, non digo os institutos por un pouco de cuidado, e cando digo o curso, logo os docentes que estaban nun curso, digo, vai ser forte que vos vou ensinar, pero tedes unha violación no instituto. Porque hai unha enquisa, coñecedes a Carmen Ruiz Repullo, que se fai unha enquisa diferenciada por sexos, porque non é o mesmo que hai que preguntarlle a unha muller que hai que preguntarlle a un home. É distinto. E na enquisa tú preguntarlle aos homes, algunha vez fixeches algo que non te apetecera? Responden todos, non. Outra pregunta, forzaches a alguén? Forzache significa insistencia abusiva, sin máis, non? Como poden usar eu, a veces sin querer, nas miñas primeiras relacións sexuais? Entón, pregúntale aos meniños, ningún meniño identifica eso como unha agresión ou como algo que el non fixo, porque din que non. Cando lle preguntas ás mulleres, algunha vez fixeches algo que non querías facer, suelen contestar entre un 30 40% que sí, con 18 anos.
O problema é que son os meniños malos. Non. Non. Eu non considero, non os xulgo como unha cuestión ética. Ahora sí, o que sí creo que se están facendo moito dano e están facendo moito dano. E isto, se non atendemos, isto digo esta mensaxe moitas veces ás familias, que temos que facer aquí? Pois hai que obviamente empezar a educar desde a infancia. Que hai que facer aquí? Hai que advertirlle aos nenos, hai que analizar, isto queda así moi forte, hai que analizar as películas porno. Hai que explicarlle a mensaxe que unha película porno está lle dicindo a un home que ten sexo por placer, como te dicías, que ten dereito ao sexo, e a muller que ten sexo por complacer. E que non é necesario. Os nenos hai que dicirlle, dígolle así, as nenas que están falando aí agora, claro que queren sexo. Claro que teñen desexo. Teñen como a ti. Pero se a proposta é o porno, eu tamén, como muller, diría, pois casi lo dejo para mañana, el sexo. Non empezo hoxe. E cando os meniños, prométovos, lle falas así, e deixas que falen, e recoñeces o que ti eres e o que podes gañar, porque hai que ensinarlle aos meniños, e aquí remato, o que se pode gañar sendo un home igualitario ou feminista, que non é necesario. E demostras, hoxe, por exemplo, e xa, cousas que xa remato, eu non soy feminista, dixome un, primeiro de bachillerato era. E só lle fixen isto, algo simple. Bueno, podíamos contar aquí moitas cousas, pero unha simple. Pero logo non queres que a tua nai cobre o mesmo camín? Non queres que a tua nai teña medo? Que non teña medo, sei pola rúa. Non queres que sea tratada como unha igual? Non queres que non lle fagan piropos sobre o seu corpo? Non queres que non... Entón, todo sí. Eso, en unha fórmula matemática, é igual a feminismo. Cando os nenos lle analizas estas cuestións e, sobre todo, intentar ver... Porque un neno pode querer ser machista, igual que un racista pode querer ser racista, pero non quere ser parvo. Non quere ser tonto. Entón, se tú eres capaz de unha posición deductiva, matemática, é así, demostrarlle e argumentarlle que o que está pensando é unha parvada, os nenos caen. E isto me lo podo demostrar, agora non, decía o de demostrar, argumentar, nas enquisas que eu fago ao acabar os obradoiros. Si cambia a túa percepción do feminismo, porque eu o presento como unha ética do cuidado. E os meniños recoñecen que sí, e recoñecense cuidados no feminismo. Que se necesita? Máis tempo, e que estén todos os centros educativos. E entón, bueno, logo, se queredes, vos conto así un pouquinho que outras cousas que me din sobre a sexualidade. Pero, bueno, aquí quería un pouco parar, entender así o que eu fago e tamén dar unha mensaxe da esperanza. O problema non é o porno. O porno é o efecto, repito. O problema é a causa. Tedes que pensar como nais e pais quen ten que educar aos nosos nenos. O guionista de Los Ángeles, que non pasou cuarto de eso, que son ali, non? Podedes imaginar os guións porno que sabedes, non? A cantidad de delicadeza que ten un guión e a diversidade e variedade. Ou que o eduquemos nós. Esa é a diferencia. Ou facemos sexualidade na escola, como fan en Navarra co programa Escolae, ou vai no educar o porno. E esta é a pregunta que hai que facer as familias, que tedes que escoller. Ainda que non seamos expertos, sexólogos. Por aquí quedo. Non sei se... Algunha cuestión que xa temos falado, porque, bueno, unha cousa que non dixen na introdución foi que Pepe e Sonia forman parte do libro. É dicir, justamente o penúltimo capítulo, antes das conclusións, dedícase a plasmar moi resumidamente o que sería a súa forma de traballar nas aulas, precisamente a partir do que el chama segregación. Segregación ten unha connotación negativa, é separación fundamentada, non? Sí, ou separación para compensar, que é máis bonito. Exacto, porque a socialización no que afecta ao xénero, é dicir, como nos construen como mulleres e como nos construyen como homes, non é algo neutral, nin deriva tampouco da bioloxía, senón que é algo moi afinado ao longo de séculos e que en realidad
consigue, seamos, nos gusten, teñamos unha serie de expectativas diferentes, ao servicio do que é o esquema sobre o que funciona a sociedade. Eu, que fui un docente hasta este ano, que xa estou xubilada, sempre fui un docente en educación infantil e educación primaria na facultade, é dicir, na escola de magisterio. E durante moitísimos anos en infantil non había máis que 5 rapaces estudando, de 80. Entón eu facíalles así unha broma, unha brincadeira inicial. E entón, unha aula que podía ser máis ou menos como este, que haberá 80 personas. E eu contaba, empezaba a mirar e contaba os rapaces, e 1, 2, 3, 4, ai, faltame un, se eran 6, sóbrame un, non? Tes que marchar, a ver, o que se apuntó. Quedaban moi sorprendidos, e digo, que solo se poden matricular 5 aquí nesto. Pero, que di? O sea, claro, me miraban con ellos. Entón, eu explicáballes, bueno, a cousa tiña máis broma, pero, bueno, explicáballes que cumplían estrictamente unha norma que en principio non estaba escrita. Na universidade, nin eles foron educados para elixir ser enxeñeiros, o sea, lle dixeron, ou eres enxeñeiro ou nada, non? E se eres enxeñeiro, ademais, que non sea de química, que sea de mecánica. Pero os datos sistemáticamente nos dan esta realidade, non? En donde vivo nunha facultade onde na outra titulación que se imparte, que é educación física, pois hai poucas nas chicas, todos son tíos, non? Entón, faz ver como a sociedade nos condiciona, como o que consideramos libre elección, pois resulta que non é tan libre, que está condicionada por todos os aspectos. Isto me leva a comentaros algo que tamén está no libro, que é o de OnlyFans e todas estas cousas, non? Que, bueno, nesa maniobra do capitalismo neoliberal de apropiarse das reivindicacións de dereito ao sexo, unha sexualidade activa por parte das mulleres e tal, o que fixo foi apropiarse desa reivindicación e desa demanda e reconducila cara ao mercado. E entón, pois, se existes plataformas, non é a única, OnlyFans, que lle din ás chicas que poden monetizar, esta palabra da neolengua, a neolengua é o que é, como sabemos, pois din que poden monetizar o seu capital. Vender o seu corpo. O seu capital erótico. Todas as persoas, independente que seamos homes ou mulleres, temos un capital erótico. O que ocorre é que ese capital erótico, especialmente no plano sexual, que é unha parte do capital erótico, os homes teñen a opción de usalo, pero as mulleres temos a obriga de usalo de alguna maneira, e sempre, non? E dai todo ese tema da sexualización e das exigencias sobre os corpos e do mercado que fai coas mulleres, non? Convencernos de que non somos nunca suficientemente bonitas e sempre nos miramos a través dos ollos dos outros, non? Isto sempre se fixo, o sea, sempre. Arrastramos unha cultura na que xa calquer investigación sobre como se representa o femenino na cultura, pois eso, as mulleres estamos nos museos como obxetos dibuixados, pintados, presentados, pero non como aquel que pinta, o xeito que realmente interpreta o que eres. Entón somos interpretadas a través dos ollos, isto tamén dos ollos dos homes ou dos ollos desa cultura androcéntrica e masculina, aínda que as intérpretes eventualmente foran mulleres. E esta cousa de OnlyFans o que fai a maiores de aproveitar toda esta bagaxe que xa temos, histórica, o que fai é desdibuxar os límites entre o que é esa explotación de capital erótico e a prostitución propiamente dita. Acaba legitimando a prostitución e de alguna forma estendendo a idea que xa estaba antes, pero que así se asenta con maior forza, que calquera muller, bueno, suficientemente aceptable, digamos, no mercado do sexo, que, bueno, pode ser calquera, o sea, tampouco pensedes que, evidentemente, hai uns corpos estereotipados e hai, digamos, uns modelos, pero, en principio, pode ser calquera, dai o éxito tamén do pornografía amateur. Pois, se sabe venderse, pode lograrlo, por tanto, calquera pode ser prostituta nun momento dado, non? Pode entrar aí. E esa tamén é outro elemento do que nos consideramos o conglomerado, o ecosistema, en torno como a pornificación da cultura e a todos estes elementos, digamos, teñen en común
teñen en común o que na machosfera se chama poñer as mulleres no seu sitio, devolvelas ao lugar onde teñen que estar, non? E en donde, tamén hai outro elemento moi importante para analizar isto, nese universo machosfera, en donde efectivamente topan un lugar de pertenencia, un lugar que lles dá respostas simples a dilemas e cambios importantes na sociedade, onde se encontran, pois eso, desorientados, e que, aproveitando esa debilidade na socialización diferencial, a socialización diferencial polo xénero, donde as mulleres se nos educa para ser empáticas, ser riquiñas, gustar, deixarnos un pouco amarse en pro das necesidades dos demais, se nos cultiva, pois eso, se nos premia ser máis caladiñas, non empoderarnos, de moitas maneiras se nos premian ou se nos castigan determinadas actitudes que son consideradas masculinas ou impropias para as mulleres e se nos fomentan outras, e os homes, pois a contraparte, solo que, bueno, un home sempre acabará estando premiado polo lugar que ocupa na xerarquía, e ese lugar de maior estatus é o que votan de menos, o que se vota de menos na machosfera, non? En donde efectivamente se topa apoio, verdad? Pertenencia, explicación, pero donde tamén funciona como un elemento de control e de vigilancia sobre os outros, sobre os menos homes. En realidad, o que teme un home, e por eso se comporta de forma agresiva coas mulleres, é a condena dos que son máis homes que el. Sí, eu, de feito, acuñei un concepto que lle chamo machinazis. Isto venme de como sempre me falaban elas das feminazis. Os nenos desde hai moitos anos falan de feminazis. Entón, eu, polo que está dicindo a Amada, pois, empecé a chamar os machinazis. Os machinazis é como o gran hermano. E quen é o teu gran hermano? O teu colega, que está ao lado. Pode ser o teu pai tamén, non? Pode ser o teu irmão, pode ser un tío, non? Pero fundamentalmente o que vixila a masculinidade é moi frágil, é moi fácil rompela, é moi fácil que te vacilen, é moi fácil que haxa un control sobre ela. Os nenos enseguida recoñecen que teñen que poñerse en risco, que teñen que saltar se saltan todos, que teñen que saben o que significa ser un home, como bebe un home, moito, como conduce un home, rápido. É dicir, cales son as dúas opcións que ten un home cando lle faltan o respeto, non na violencia, pois ir ao hospital ou á cárcel, non? Ou pegas ou eres pegado, non hai máis opcións. E entón, pois claro, eles identifican. Entón, calquer saída da norma, calquer neno que se sinta un poquinho distinto ou que quera facer algo distinto, automáticamente é sancionado. É sancionado polo grupo de pares, polo grupo de iguais. Entón, eu un pouco chamalle de broma, era un pouco para picalos, porque estaba cansado dese concepto de feminazi, e para que eles entenderan que era un concepto que, aparte de falsear a realidade, era un concepto que lle afectaba moito máis a eles. E eles, sí, son conscientes e recoñecenche este control que hai. Tamén yo recoñezo eu o control que eu tiña que tiñan os meus amigos sobre min. E aí moitos nenos choran a veces nos obradoiros. Algún neno di, si é que non paraches, acórdome unha vez aquí en Brión, un meniño que me dixo, é que me estuve en todo Bran, por culpa túa, dixo yo un así, cando chegamos aquí, poñendo a camiseta, porque estaba cansado de que me chamaras gordo. E non pude bañarme en todo Bran, por culpa disto. E os meniños, cando incluso se tens que falar xa de algo distinto, lo que te feminiza, tú preguntas aos meniños cousas que se lle faen para que pasa que ali non o recoñecen. Quen lle gusta ser femenino? Credes que levanta a mao algún? Ningún. Non hai ningún. Porque non valoran o que feminiza. Estamos construídos, como vos sabedes, en negativo. Nos estamos construídos en contra do femenino e en contra do homosexual. Non pode ser ni femenino ni maricón. Eso que un home temos moi claro. Todo o que se achega a eso, automáticamente vai ser vixiado, sancionado, obxeto de burla, e por eso é necesario traballar estas cuestións. É necesario que eles lle den a volta, e é necesario que os nenos, que tú te convirtas na voz, os docentes temos os pais, e os docentes temos unha función moi necesaria, exercer de modelos. Exercer de modelos. Como eles non poden ser a súa propia voz, o que eu fago nos obradoiros é ser a súa voz. Igual que como docente teño que ir aseado, teño que ir arreglado, teño que ser un modelo, teño que falar correctamente, non podo dicir tacos, teño que ser un modelo nas outras facetas da vida, que son as máis importantes peles.
as funcións afectivas. Igual que lle ensino como lle ensinei ao meu pai a dicirme quero te fillo. O meu pai estes 70 anos nunca me dixo quero te fillo. Por qué? Porque era malo o meu pai, non. Non sabía nin podía. Nin sabía levarme a un parque. Non sei se había parques daquelas, supoño que non había. Pero tampouco era capaz de cambiarme un cueiro fora de aquí. Que é o que fai este tipo de modelo masculino? É que tú pierdas. E por que perdes? E por que non eres capaz, como ti ben dicías? Porque non escollo ser o home que son. Eu non escollo ser así. É un modelo imposto. É un modelo que me obrigan a ser e que moitas veces non quero ser. Entón, que teño que poñer? O que lle chaman, documental que vos aconsello, A máscara na que habitas, un documental norteamericano, La máscara na que habitas. Poderlo ver en YouTube. É un documental libre. E os homes estamos acostumbrados e os meniños a poñer a máscara anti-emoción, a máscara de que somos impertérritos, de que nada nos molesta. Entón, isto que nos leva precisamente a ter unha vida infeliz e esa vida infeliz a moitos homes lles leva a violencia. Por qué? Porque sempre estás frustrado. Nunca vas conseguir o que o patriarcado che di que tens que ser. Solo se consigue en 2 lugares. No sexo. Podo comprar unha muller. Eu podo comprar unha muller. Eu vou de aquí a Padrón e podo comprar unha muller. Podo ter sexo. Pagando. E iso é o único lugar onde o patriarcado sí acertou. O patriarcado e o capitalismo se uniron aí para que eu teña a sensación de que, aínda que sea un frustrado, poda, de alguma forma, ter un lugar onde o poder se exerce. E isto hai que enfrontalo como homes, entre nós. Porque, como lle digo aos meniños, se eu vou a prostitutas, poño en perigo a tua mãe ou a tua filla. Por qué? Porque lle estou dicindo a outros homes que teño dereito ao corpo dunha muller, pagando ou sin pagar. A prerrogativa sexual. E con isto da prerrogativa sexual é un dos elementos básicos da machosfera, non? O dereito ao sexo, que chama tamén unha socióloga que se chama Siri Banning, que justamente dice, analizando un caso moi famoso de... Non se oye. Analizando o caso que foi moi famoso, que serviu para facer, bueno, moita publicación, que foi o caso de Rogers nos Estados Unidos, un tipo que un bo día no campus universitario no que estaba, matou a varias persoas, tanto mulleres como homes, sobre todo mulleres. E o que se decía na machosfera é que en realidad matou porque ese pobre chaval o que quería era ter sexo, e as mulleres que son unhas cabronas, que non desean, pero saben utilizar o sexo para obter outros beneficios. O sea, directamente consideran que nos... O sea, é unha interpretación tremenda sobre o que é a sexualidade, na que os homes teñen un impulso que non poden reprimir e que necesitan satisfacer, e as mulleres, en realidad, como non temos ese impulso, pois en realidad comerciamos con él. Digamos que exercemos un modelo de economía das relacións, en este caso das relacións sexuais. E, por tanto, que pasaba, según eles? Pois que este pobre quería con determinadas chicas e as chicas lle daban calabazas, e entonces un momento dado se cabreou tanto que matou por iso. E iso foi absolutamente mentira, porque en realidad quen o ridiculizaba, quen o acosaba e quen lle recordaba que era un fracasado eran os homes. Por eso que esa machosfera non só exerce como elemento de pertenencia, en donde se ti, por exemplo, acosas a Rita Maestre ou a calquera muller que este aí reivindicando de todo tipo de cousas, desde na política ou na educación ou onde sexa, pois enseguida recibe o aplauso e a felicitación e o reforzo de outros moitos, senón que ademais exerce de vixiancia, porque eso reforza precisamente o poder desos machos alfa, non? Desos famosos criptobros e toda esta... Vamos cortando. Solo quería referirme a 2 cifras que nos poden facer pensar. Ainda que o estudio sobre este asunto se remonta a varias décadas atrás, ainda que o estudio sobre o comportamento sexual é moi reciente e apenas ten recursos, tamén hai que decirlo, é dicir, parece que a sexualidade... Non, isto non se estudia, se estudiou, por non falar aquí do tema do clítoris, non, que recientemente foi rematado de saber como funcionaba todo isto. Bueno, pois no ano 2020 Paola Damonti dice o seguinte respecto da fenda orgásmica.
dice, os datos son reveladores, mentras que sempre o alcanza o 75% dos homes heterosexuales nunha relación sexual, solo consigue o 33% das mulleres. Incluso na categoría de casi sempre a diferencia significativa, o 95% dos homes frente ao 65% das mulleres. E aínda chama máis atención que o 20% das mulleres afirman non ter nunca orgasmos, mentras que os varóns só lle pasan o 2%. Bueno, isto está claramente dicindo que o tipo de relacións sexuais que mantemos son francamente insatisfactorias. Incluso, bueno, pues esa frase, non? O sexo non é o que parece, non merece a pena, en fin. O tema é fascinante, todo o mundo está, vexo que está super atento, me parece perfecto, pero queremos sempre darle un ratiño para debate e preguntas dos asistentes. Entonces, se alguén quere facer algunha cuestión, porque houve tantas cousas, son moitísimos temas. E o que falta. Por suposto. Pero, bueno, xa vexo varias mans levantadas. Sí. Moi interesante a conferencia. Teño dúas preguntas para calquera dos dous conferenciantes. A que edad se debe de empezar a explicarlle a educación sexual aos nenos e quen a debe dar? Antes de que me contesten, se me permitides, podo contar unha anécdota personal que demostra o fracaso que tivemos. Un día, acabando unha intervención, saleu o tema da educación sexual. Estou falando de fai 40 anos ou máis. Estamos falando de como educábamos aos meniños. E cada un empezou a contar a súa experiencia, eu dibuixei uns de tal, o que era isto, outro que uns dibuixos, que viña un libriño. Entón, unha ginecóloga que tiña un neno e unha nena, non sei, serían de 9 anos ou así, ou 8 ou 10, non sei, dixo, el outro día les expliqué a mis hijos con lo que eran los testículos, el pene, la vulva y tal, muy bien. Y a la semana vino el niño y me dijo, mamá, a lo que tú le llamas vulva, nosotros le llamamos cona. Con lo cual demuestra que ya llegó tarde a la explicación y fallamos en la explicación. Y yo digo, ¿qué semana pasó ese chaval dándole vueltas hasta llegar a esa conclusión? Bueno, eu digo algo, procurarei ser breve. A educación sexual empeza no momento que nacemos. A través dos... Na familia, inicialmente, claro, porque en principio as criaturas se socializan no fogar. E entón, ese sentido, é o que ven os corpos espidos con naturalidade, todo este tipo de cousas. Se ti tes unha relación natural co teu corpo e vives a expresión corporal e o cariño, o afecto de forma física, non esa charla non ten sentido. Ningunha charla ten sentido. É unha situación moi violenta dar unha charla nun determinado momento. Hai que aproveitar calquera circunstancia da vida para, bueno, pues para comunicar, confrontar, dialogar, compartir, criticar o que sexa, non? Desde logo, prohibir fastidiar, porque o que ti lle prohibas pode ser que acceda a elo de outra maneira. Polo tanto, o que hai é que sempre estar abertos a entender e a responder cando surden as preguntas. Se na familia se ten esa capacidade, polo menos estamos garantindo que, chegada a idade, que este outro dato, o 80% prácticamente das criaturas buscan información fora da familia, fora. Xa o fixemos de sempre, porque como hai todo ese tabú, como decía Pepe, pois evidentemente nos dá como apuro falalo en familia e van buscar información fora. Pero se na familia se supo preparar esa comunicación afectiva, é máis fácil que ante unha situación crítica, unha situación de dúbidas, de perigo incluso, porque o caso, non sei se conocedes o libro este 6000 de Laura Vela, é que hai tantos recursos para educar. Esta foi unha nena que con 12 anos foi captada a través de internet, porque, bueno, era buscada, tiña curiosidade, foi captada a través de internet por un pederasta que a violou durante varios anos, con 12 aniños. A súa relación familiar, que está aí as claves, non foi o suficientemente boa
como para que ela se atrevese a contalo en casa, porque ela pensaba que iba a defraudar. Que educar non é doado, o sea, eso que quede claro, ninguén ten a fórmula. Pero evidentemente, que fallou aí? Non é que a familia fora culpable, pero evidentemente a calidade comunicativa non existía, porque cando ela se puxo en perigo, que tuvo medo, foi a ser, digamos, revictimizada, ¿sí? E arrastrou isto disociando, que é o que lle pasa ás mulleres en prostitución, por exemplo, disocian. E o que lle pasan o que a educación sexual masculina lle pasa aos homes, a moitos, non a todos, obviamente, a moitos homes co sexo, disociar afecto e prazer. Isto según unha psicóloga, psicoanalista feminista que se chama Benjamin. O que ocurre nese tipo de educación, digamos, de unha forma extrema, é disociar, e por eso poden ir a buscar prazer sin empatía en unha prostitución. E iso é moi frecuente. Ou coa violencia. Bueno, este dato xa o deixo si sale. Eu respondo rápido tamén, así, moi rápido. 0 anos, somos un ser sexuado desde que nacemos. Por lo tanto, a educación ten que empezar desde aí. Quen ten que impartila? A familia. Bueno, eu aquí discrepo un poquinho. No, é que non termine, deixei a ti a parte educativa, porque teñen un dereito que... Porque creo que moitas... Non, non é discrepancia, non é... Non, para nada. Simplemente, non? Eu creo que é máis importante a escola. Por que motivo? A veces os pais e as nais ou non teñen a formación suficiente, ou non teñen a capacidade, ou está a vergoña. Hai moitos elementos que entre fillos e nais e pais son máis difíciles de tratar que eso. Por eso creo que a escola, e hai outro principio, a escola é o corrector das desigualdades de orixe. E as desigualdades non só son económicas ou educativas, poden ser afectivas. E a escola pode corrixir as carencias afectivas dun neno nunha familia. Pode colaborar en corrixir, en axudar. E tamén nas sexuais, na educación sexual. Pois eu creo que a escola para min é o factor tal vez máis importante de todos, non? E logo, no meu caso, hai que ter unha formación, obviamente hai que ter unha formación, pero non fai falta ser unha formación, vamos, un experto sexólogo para falar desto, vale? Si son agencias externas, tamén pode haber, que as hai, e hai expertos e expertas e veñen ás escolas, sí. Tamén quero dicir aquí unha cousa moi importante. A educación que se dá sexual nas escolas casi sempre é o medo, que está ben. Evita o embarazo non desexado, evita as enfermedades de transmisión sexual, pónselo bien, está ben. Non só faltaría, se hai aquí alguna persona que faga isto, felicito e grazas. Pero non educamos no desexo como placer, no sexo como algo positivo, non como medo. E é moi necesario empezar a educar aquí nesto. No importante que ten o sexo na formación da tua identidade, da tua autoestima, como home, e que sea un sexo, obviamente, correspondido. E aí é onde temos que incidir para o meu gusto. E logo, xa remato, no caso dos obradoiros separados por sexo, podese facer en calquera idade, incluso fixemos experiencias en primaria, pero, digamos, o que falo eu pola temática que falo, comentar películas porno e iso, cuarto de ESO e bachillerato, é o ideal. Cuarto de ESO e primeiro de bachillerato, cando empecen as súas primeiras relacións sexuais. Hola, bueno, eu teño unha pregunta breve para a Amada, e se podería dar unha definición xeral sobre machosfera, que é un termo que saiu moito nesta... Si, o que vexo como definición máis acaída que é un conglomerado aparentemente desconectado de canales de difusión de misoxinia, donde o principal é isto, a combate contra os avances do feminismo, a necesidade que ten todo este sector, digamos, podríamos chamarlle resentido con estes avances, de volver atrás, cousa que vai ser difícil porque non nos vamos deixar, e polo tanto é moi diverso, estarían desde o máis extremo que pode ser o incel, a esfera incel, e logo todo este conglomerado de cousas aparentemente que non teñen unha relación moi directa, pero que ao final o que están fomentando é ese modelo de masculinidade que exclúe as mulleres, ese modelo de masculinidade dominante e hexemónica. Hola, bueno, noraboa pola vosa charla. Eu quería comentar, estaba ahora aquí pensando na miña experiencia docente de toda a vida, e sempre escoitei falar, ou falábamos entre nós, da necesidade de educación sexual e afectiva, pero ao final sempre que quedou en mans de algunhas persoas de boa vontade, nunca hubo
unha intención clara por parte das autoridades educativas de implementar eso de maneira que todo o mundo tuvera acceso a ese. E creo que é moi necesario. Tamén pensaba, na miña infancia, me acordo de atopar de pequeno ali nun pobo de mariñeiros unha revista pornográfica tirada no chan, a dificultade de acceso a esas cosas, e claro, todos quedábamos abrallados, vendo, e isto que tal, non? Pero que esa curiosidade tens que satisfacela de alguna maneira, e os rapaces o que teñen é o móvil e internet e van a buscar as respostas que necesitan, desgraciadamente, pois con resultados nefastos moitas veces. Bueno, nada máis, Nora. Gracias. Mentras tras isto, digo, eu nese artigo do que facía referencia, intento ser un pouco polémico, unha pregunta que vos deixo ahora vos, pregunto eu. Tería que facerse contido audiovisual que fose educativo distinto do porno? Son preguntas que hai que facerse, non? Para evitar esa consecuencia nefastas. Perdón. Ben, bueno, moitas grazas, interesantísimo. A ver, eu quería contradicir o que se dixo sobre a escola. Precisamente porque dediquei toda a vida á educación, son absolutamente contraria a poñer como carga para a escola, ademais do que ten que ensinar, pois que faga a educación vial, que hai que facer unha asignatura que faga a educación. Entón, creo que sí, que un dos lugares onde se pode facer esa educación é a escola e, digamos, implementar, organizar desde as administracións que se faga iso, porque eu que fun, entre moitas cousas raras que fun na miña vida, fun profesora de bioloxía, de ciencias naturais en Vigo, no instituto, facía educación sexual, aproveitaba, cando falábamos do aparato reproductor, que sempre tal, pois aproveitaba para iso, e despois ás veces encontraba xente que me decía, pois axudoume moito porque eu era lesbiana, pero pensaba que iso era horrible, e ti na clase, pois nos di, etc. Pero a ver, unha cousa é iso e outra cousa é, sabemos, en todo o que ten que ver coa formación de tipo psicolóxico, intelectual e tal, que a meirande parte do que se aprende e a forma en que un se en cultura non é na escola, que o mellor é sobre 30, sino que é na familia e na sociedade. Entón, claro que sí, que hai que facer eso na escola e creo que cousas como que fai Pepe son moi interesantes. Claro, pero deberían ser, bueno, vos falastes de Navarra e algún sitio onde é de forma organizada, non que nun centro digan, oes, ven, a familia. Claro, é que se ti estás dicindo unha cousa, igualdade, non sei que, despois na casa ven a contraria, non? Claro, entón, o que dicía Amada, é 3 medios de comunicación e todo o que é, en fin, agora máis que a televisión son as redes, entón, claro, é algo moito máis global, ten que ser global, porque senón, entón, pois... Sí, porque, además, isto que ti dis, Marilara, o decía sempre, cada vez que surde un problema na sociedade, señalamos a escola, e porque de paso que lle das a responsabilidade, lle dis que ten a culpa de que algo non funciona, que xa é o colmo, non? E sobre todo cando non te dan instrumentos, nin te deron a formación inicial nin continua. Entón, a ver, que non se trata ahora de decir, bueno, pues que se ocupe a escola, non? Por eso puxen en primeiro plano a familia, porque además no campo da interiorización das identidades, a familia ten un papel primordial. Pero evidentemente que a familia está, as familias, que tamén son cada unha da súa cor. Claro, que se trata aquí de garantir que polo menos un básico compartimos. E logo a oportunidade que dá a escola, sea nos grupos separados ou compensados, sea en grupos mixtos, a oportunidade que dá a escola de, si realmente tes instrumentos para traballar, de que surdan aí precisamente as dúdas e os conflitos. Os conflitos e logo a comunicación entre pares, pero xa unha comunicación con un pouco de asentamento e de acompañamento, onde dende a docencia non se xulga ninguén, es que os docentes somos xulgadores en nome da administración. E claro, desmontar todo isto tamén leva o seu traballo. Entón, crear eses ambientes onde as rapazas, sobre todo, podan efectivamente entender o conflito entre o prazer e a culpa, non?
que son pares que non son, que van unidos. O outro tipo de aspectos é fundamental, pero iso é máis fácil nun ambiente en donde están entre pares e poden debatir e poden xurdir cousas desde algo que ti preparas, pero tamén desde a propia espontaneidade da relación. É complexo, pero hai que afrontalo xa. Claro, a educación sexual, bioloxía, a reproducción, pois iso é o que quere Vox, que falemos en todo caso desto, claro, que é o que se facía. E de paso se lle di a rapazas, teste que protexer, non? Porque esa mensaxe da película Todas as mulleres que coñezo, non? O sea, ao final, se te pasa algo é pola túa culpa, porque foches a un sitio, ou dunha forma, ou a unha hora, na que, ou bebiches, ou o que sea, non? Entonces, a ver, todas estas cousas teñen que salir, e de feito salen, nos obradoiros salen. Os conflictos que viven as mulleres que teñen que ver coa estrutura social, ao final salen, porque un dos medios que teñen as nenas é a ser consideradas fáciles, aínda hoxe, ou a que as usen, non? Entón, todo isto sale, e ao final sale, e ti, se tes certa preparación, eres capaz de ir desmontando cousas que logo elas salen. Eu notaba nas aulas que salían e logo falaban. Claro, ali non podes abarcar todo, ni medio. Non é o único, pero creo que é importante pola estrutura que temos. A escola daros unha estrutura e un achegamento aos meniños que non tes en outros lugares, non? Medios de comunicación, redes sociais, claro que sí, o que plantexei antes. Hai porno para mulleres. Hai que dicirlle aos nenos que hai porno para mulleres. Non debería ser porno para mulleres. Claro, pero xa, claro, pero isto existe. Porno feminista, porno ético. Claro. Entón, que temos que facer? O sea, que hai que facer porno educativo. Son preguntas que habría que facerse todos, porque se a escola non vale, se isto non vale, entón, onde temos que chegar? Agora, que si é certo é que é un conxunto, é dicir, a sociedade é un conxunto e nós estamos totalmente de acordo. Pero é unha ferramenta moi importante a escola. Bueno, a miña pregunta ven de unha preocupación, que é a preocupación que provoca fundamentalmente, digamos, o feminismo dentro da xuventude, como unha reacción contra, digamos, a loita feminista, porque entenden que o que se trata, en definitiva, é de acadar uns privilexios, de ter unha discriminación positiva e que, de alguna maneira, les quedan relegados. En este sentido, pregunta, sin compartir, non sería mellor poñer en primeiro plano o término de loita por la igualdade e deixar, digamos, en letra pequena o outro término de loita feminista? Habería que facer a xenealoxía do termo feminista, pero bueno, en todo caso, o feminismo, claro, precisamente como nace da rebeldía e da necesidade de pois claro, tema la prensa. Entón, claro, tuvo peor, porque decir que eras feminista e uns anos en aula, tiñas que explicar que o feminismo non é o contrario do machismo. Non é o contrario do machismo. O feminismo é un movimento social, é unha teoría política, é unha forma de análise social, é dicir, e non ten nada que ver con suplantar, que as mulleres suplantemos o que lle demos a volta a torta, porque eso non soluciona absolutamente nada, tampouco no plano sexual. E entón, que hai xente que lle dá como raspa, que lle produce urticaria a palabra feminismo. Eu creo que o que hai que aclarar o término, non? Porque feminismo e igualdade son o mesmo. E a resposta de unha parte importante. Pero o que lle molesta non é o término, o que lle molesta é os avances. Claro, que iba a dicir isso? Sí, eu te entendo. Nese sentido... Entendo que o propós como unha estrategia para gañar a certos homes. Sí, eu te entendo tamén. Entendo a parte positiva e a boa intención, pero tamén, estou con Amada, creo que non hai que renunciar, porque senón é como perder. Non hai que perder. A palabra feminismo ten unha connotación moi clara. E ten uns ítems, unhas premisas moi claras. Que calquer neno, cando yo dixen a palabra, o que xe dicía antes, eu fago yo eso, dixe que sí a todo. Entón, logo lle paso feminismo a isto, dixe todo isto. Ergo, eres feminista, non? Claro, entón, cando isto lle faz, os rapaces sí que o sinten, e o ven. Que a día de hoxe hai unha connotación, eu chamo isto violencia epistémica.
hai unha violencia epistémica, hai denuncias falsas, as mulleres xa se pasaron de frenada, as mulleres xa o que buscan é estar por riba dos homes, agora só hai políticas de igualdade, o meu traballo é peor por culpa das mulleres, podía dicir moitísimas cousas. Vamos a tener que follar previo contrato. Claro, é dicir, se follo me van a denunciar, claro, este tipo de cousas están nos meniños, e eu digo, para quen coñecedes, por favor? Que lle pasará isto, claro, eu enfronto esa realidade que fago nos obradoiros. Por iso creo que non hai que renunciar. Entón, cando eu falo de modelos e da escola, eu digo, eu sou un home feminista, que significa? Que non te expulso, joder, que te cuido. Que che pregunto, por que me insultas? Por que? Porque eso que me ensinou o feminismo. O que me ensinou o feminismo pode ser da miña mãe. Non, o meu pai tiña medo e a miña nai cuidábame. Entón, que significa lo que feminiza? Lo que feminiza é lo que cuida. Entón, é un profesor afectivo que te cuida, non te vai expulsar. Vai che preguntar por que estás enfadado, por que te levantas na aula, por que me insultaches, por que pelexaches, e onde está a causa deso. Entón, cando tú lle explicas realmente o que é, a palabra connota outra cousa. Hai que connotar a palabra outra vez do que foi sempre, que ten un sentido positivo. É certo que ela está connotada negativamente. Entendo e valoro a túa posición, pero creo que non debemos perder a batalla. Senón que explicala. Sí, sí, en claro. esos termos. En esos termos, sí. máis xoven que non viviu, digamos, toda esta historia de discriminación, de opresión e de realidade. Claro. Hai que explicar. Sí, é certo, é certo. No termo de igualdad. Mira que nos inventamos, equidade, igualdade, non sei que. Mira que... Sí, é certo, é un esforzo. É esforzo, pero é a nosa función. máis intervención? A ver, alguna última intervención se hai. Eu, bueno, quería preguntar, a mellor isto afecta un pouco máis a xente nova que non hai moita aquí, o cal me sorprende polo tema. Claro, nós que somos non somos de todo adultos, ainda tampouco xa pasamos a adolescencia, non estamos na escola, quería saber como facer chegar este tipo de cuestións a xente da nosa idade, 20 anos, sobre todo a nivel individual, porque moitas de nós, como moitas mulleres, entendemos isto e queremos transmitilo aos nosos amigos ou ás nosas parellas, é moi difícil, porque eles non teñen a escola como apoio e tampouco nós temos a capacidade de facerlles entender. Eu non sei se vos tedes como algún tipo de consello ou algo que se poda como chegar a esta xente, o sea, aos rapaces, sobre todo os nenos, os homes. Os homes que xa non son, Os homes nesa idade, non están na escola. xa non están na escola. Sí, bueno, eu creo que é moi importante que o faga un home. Non, xa sei que isto queda incómodo. Non é que eu explique mellor o feminismo que as mulleres, non estou dicindo eso. Porque hai poucos. Estou dicindo que a palabra dun home a outro home ten un valor epistémico superior. Ten un valor, de verdade, superior. Está aquí. Vale, e por eso, cando eu fago os obradoiros e me declaro como feminista e heterosexual, tamén lle digo isto, fago e adrede. Por que? Porque eu rompo o pacto entre varóns. E eles non son un interesado. Non soy ni mujer ni homosexual. Que ellos lo que creen que esto de la política de igualdad LGTBI está para beneficiarnos a ellos. Entonces, ¿qué hace este hombre sin ser un beneficiado diciéndonos que tenemos que ser así? Entonces, eso é importante, que sean outros varóns é moi importante, non é que non o podes facer ti. E como consello, aconsíalle libros, podo te dar libros, que lean, porque tamén isto, eu non cheguei aquí así porque eu son un iluminado, eu lín primeiro o feminismo, e logo lín, pues, por exemplo, La caída del hombre, El hombre que non deberíamos ser, podía darche un feixe de libros, se queres despois de uns cuantos, ou eso. E regálalle libros na Navidad. Sí, eu ia decir o mesmo, pode soar poético, pero o certo é que, o sea, estás vendo unha peli, hasta foi pouco, por exemplo, os homes non querían ir ver películas de directoras porque lle parecían chorradas e preferían ir a ver unha de puñetazos, vale, estupendo. Pero pouco a pouco se vai entrando e o público vai entrando precisamente nos discursos precisamente que representan a filmografía máis con ollada de muller, porque falan de nós, do íntimo, dos sentimentos, das emocións. Entón, ver pelis, que sea poesía, literatura, non necesariamente ensayo, desde logo non confrontar directamente, porque eso, o sea, claro, produce o efecto machosfera.
non quer dicir que non vayas a argumentar, pero non é descalificar, non quería dicir non confrontar, porque ese sentimento de distancia que hai respecto das reivindicacións das mulleres, da súa reivindicación ao prazer, é consecuencia de un montón de anos de bombardeo e de socialización que vai nesa dirección e non é doado de desmontar, ni siquiera para nós, as mulleres. O que di evita culpabilidade, eu responsabilicio. Digo, desde este obradoiro, despois de que eu che fale, podo ser un herói ou seguir sendo un villano. E os rapaces queren ser heróis. Non. Entón, tú tens que preguntarte, tens que facer esta pregunta, que home queres para a tua filla futura, ou para a tua mãe, ou para a tua irmá, e que home queres de amigo para o teu fillo? O que lle colle as chaves do coche cando vai borracho, o que lle evite unha pelexa, ou que lle diga, bótalle collos. Iso que tens que empezar a pensar. Que prefires, un pai morto e valente ou un pai cobarde e vivo? Igual que eu como pai, eu quero un fillo cobarde e vivo, non morto e valente. Entón, hai moitas frases e moitas cousas que nas lecturas poden sair para axudarnos a camiñar de outro xeito. E é posible. Iso sí, non os culpabilices, pero sí responsabiliceos. Que é o que tens que ti facer para que a tua mãe non teña medo, ou a tua novia non teña medo a ser violada. Cal é o teu papel neste? É por aí. Eu digo, e vou a preguntarme, as respostas son vosas. Non son un cura, non vos traigo a verdade. Eu pregúntome, doulle datos, ora pensa ti. Esa é un pouco a idea, así rapidamente. Moitas gracias. Bueno, como vemos, é un tema que trae moito que falar aínda. Habrá outras conferencias aquí en outro sitio para falar do tema. De principio, vamos a agradecer a Amada e a Xosé Cabido a súa participación aquí, con un detalle do Ateneo. Podo ler? Me está pedindo... Dádeme só un minuto. Que quere ler un... Quería lervos isto. Un detalle. Soñar con Ítaca, está escrito en castelán, es imaginar una sexualidad que se eleve, que nos conduzca a la felicidad. Ítaca, como en el poema de Cavafis, no es un destino fijo, sino un horizonte que guía un largo viaje vital. Pide que el camino sea largo, lleno de aventuras, lleno de experiencias. Una sexualidad que no duela, sin miedos, sin mandatos. No temas a los lestrigones, ni a los cíclopes, ni al colérico Poseidón. Una promesa de transformación que se construye en el camino, con preguntas, con cuidado, con escucha. Si tu pensar es elevado, si selecta es la emoción que toca tu espíritu y tu cuerpo. Donde la fantasía vuele sin ataduras y el deseo salga de la jaula. Hazte con hermosas mercancías y toda suerte de perfumes sensuales, cuanto más abundantes perfumes voluptuosos puedas. Donde el consentimiento no sea una trinchera y donde el placer se libere del dominio. Que sean muchas las mañanas de verano en que llegues con placer y alegría a puertos nunca vistos antes. Porque Ítaca es ese lugar simbólico en el que el sexo es aventura y encuentro, donde amar, explorar o compartir los cuerpos no implica renuncias. Amada.